Inditex estános alterando os nosos horarios, impedindo que poidamos conciliar a nosa vida laboral e familiar. Non teño fillos pola mañá ou fillos pola tarde, no? Eu teño fillos 24 horas. E se antes, sen pandemia, necesitaba unha conciliación familiar, máis a necesito agora, habendo unha emerxencia sanitaria. Tras moito tempo pelexando para poder cuidar do meu fillo, foi un xuez ao que me deu a razón. Agora Inditex me impón un horario para abandonar. Debido á pandemia que estamos a sufrir en estes momentos, Inditex aproveita para quitarnos todos os dereitos adquiridos ata este momento, non deixándonos así conciliar a nosa vida familiar e tendo que deixar tirados os nosos fillos. Levamos anos traballando para lograr ter un sábado libre ao mes e un día de descanso semanal. Agora, Inditex aproveitase desta situación para quitárnolo. Inditex estános a quitar os nosos dereitos. Un máis é o peche das cociñas nas tendas. Non podemos utilizar nin os microondas, nin neveiras, nin calquer outro utensilio. Tampouco nos proporciona un servicio de catering, como si o fai, por exemplo, cos camioneiros. Non queren deixar por escrito esta ilegalidade, non se atreven, non queren que nos defendamos e van facer que estemos caladas pagando o precio que estuvemos por non entrar no ERTE. A causa real non é outra que de intentar non ter que recorrer á contratación temporal ou a forrar cartos nas institucións no caso de que aparezcan contagios. As medidas de prevención que se van a aplicar nas tendas de Inditex son escasas e na maioria dos casos ineficaces. Baixo o lema de la vaporeta es nuestra vacuna, pretenden convencernos de que o vapor de auga desinfecta. O grupo Inditex aparece nos medios de comunicación como se fora unha gran alma caritativa que fai donacións, que non aplican ERTEs aos seus traballadores e traballadoras, pero despois resulta que amparándose no estado de alarma modifica a xornada de todos os traballadores e non só eso, chama a policía para obrigalas a que abandonen o seu posto de traballo aplicando así a represión contra as súas traballadoras e contra as súas representantes. O pasado día 12 de maio, cando eu estaba realizando a miña quenda habitual de tarde, a empresa me comunica que me teño que marchar do meu posto de traballo ás 8:15 da tarde en vez de ás 10:30. A empresa me resposta que se nega a darme nada por escrito e chama a 6 persoas, dúas das cales son 2 guardias de seguridade e 4 policías nacionais para que me boten da tenda. Estas persoas entran no almacén onde me atopo eu sola traballando. Podedes vos facer unha idea como me sentín coaccionada cando entran 6 homes vestidos de uniforme nun almacén onde eu estou traballando sola, precisamente para facer que unha muller abandone o seu posto de traballo. Ainda así, eu por suposto non abandono o meu posto de traballo ata que a empresa mo comunica por escrito. O estado de alarma non suspende os nosos dereitos laborais e de liberdade sindical, deixarlo moi claro a Inditex. E o que non podemos permitir ás traballadoras é que os nosos dereitos morran por culpa do coronavirus.